O buque HC Eva María leva no Porto de Vigo desde o pasado 26 de xaneiro, en que aportou, como consecuencia do corremento da carga provocada por ondas de máis de 10 metros que danaron polo menos 10 dos 96 contedores. Con posterioridade coñeceuse que a mercadoría deste buque está calificada como de clase 1, trátase de material explosivo con grande poder de detonación, por tanto, pois, con a preocupación evidente de que poda haber un risco de accidente. Precisamente por iso o BNG rexistrou preguntas ao Ministerio para que facilite toda a información que permita dar tranquilidade a todas as persoas que traballan na zona portuaria, a toda a ciudadanía de Vigo, sobre que non existe un risco de que se poda producir ningún tipo de explosión. Chócanos que a primeira inspección que fixo a empresa se producise o día 1, 4 días despois de aportar o buque, e, por tanto, queremos saber que protocolos seguiu, si a propia Administración Pública tamén realizou inspeccións, en que estado se encontra a carga e cal é o risco potencial, e reclamamos ao Goberno que desenvolva todas as medidas para que se minimice esa potencialidade de que se produza un accidente para a tranquilidade do conxunto da poboación.